¿Sabías que a Xunta de Galicia acaba de abrir a todo o público o seu catálogo dixital con máis de 4.500 obras? A través da plataforma Galicia Lee, poderás acceder en préstamo a todos os contidos dixitais da Rede de Bibliotecas Públicas de Galicia. Isto inclúe libros en galego e castelán, en outros idiomas como inglés, francés, italiano, éuscaro ou catalán. Tamén, máis de 300 obras audiovisuais galegas e todas as publicacións de 31 revistas. Como podes acceder? É sinxelo, só tes que entrar no portal www.galicialee.gal e rexistrarte como usuario cubrindo os teus datos persoais. Con acceso á rede e un dispositivo compatible como ordenador, tablet ou móvil, xa podes desfrutar de todo o catálogo. Porque quedar na casa non significa que non poidas aproveitar o teu tempo. Xunta de Galicia. A cultura segue.